Ola. Bueno, este recado vai para unha xente que creo que non sei se lle mandei recados algunha vez. Bueno, agora non me acordo. Mirade, vai para a Xunta de Galicia, que como estades máis cerca, malo será que non vos chegue, non? Mirade. Vos acordádesvos, que acordar como non se ibes a acordar, deste home tan importante, non? Foi tan importante para vos tamén, sobre todo, non? Este home que foi presidente de Galicia, muchísimos años, non sei cantos, pero moitos, non? Vos sabedes? Don Manuel Fraga, en paz descanse, Dios lo teña na gloria. Tiña varias cousas características. Este home, un era o andar, non? A ver, de novo igual non andaba así, pero xa así de máis maior, o andar que tiña. Outra cousa era que decía, manda carallo, que era moito del de dicir manda carallo, non? E outra cousa, pero eu creo que é moitísimo máis identificativa que todo, que o andar, que as fotos de campaña, que todo. Era calá onde iba o señor Fraga, que levaba con el sempre. Jaitas. Levaba jaitas a todas partes. Que iba a inaugurar unhas jaitas, que iba a facer unha torre, unhas jaitas, porque gustaban as jaitas. Non, gustaballe o folclore de aquí. Entonces, é solamente mandarvos así un recordatorio. Acordaivos de canto lle gustaban as jaitas a don Manuel, en paz descanse. Que a mí me parece moi ben que faledes cas orquestas, a miña filla tan cantada de que haxa festas. Pero, ois, facedelle unha chamadiña aí aos das jaitas tamén. Aos do folclore, aos que levan a nosa cultura de raíz polo mundo adiante. Bueno, si xa lla fixestes, millor, entón calo, entón fago outro vídeo de rectificación, pero por si acaso non lla fixestes, pois é para facervos o acordante, vale? Ala, veña! Teñades bons días, Veña, que vaya ben, que boa falta fai.